uns poucos kilómetros de Mondoñedo atopamos a gruta natural máis grande de Galicia, as Covas do Rei Cintolo. Din que están soterrados aquí os seus restos despois de que a súa filla se negara a casar cun malvado feiticeiro. Hoxe, imos coñecer todos os seus segredos. Hola, Abel, moi boas. Hola, boas. Veño ben vestida ou teño que poñer algo máis? Ves ben vestida, pero con matices. Imos a poñer un casco, imos a poñer unhas luvas, imos a poñer unha funda desbotable e imos a cambiar o calzado. Moi ben, pois cando queiras. Pois, Abel, como técnico do Concello de Turismo que és, podesme contar cales son os atractivos desta Cova do Rei Cintolo? Que é a máis longa de Galicia, que é de caliza, unha cousa que é moi rara, non hai rocha calcaria en Galicia, si que hai, pero moi pouca, e que se fan visitas guiadas en estado natural, o sea, que é unha oportunidade única de poder coñecer un recurso como este, tal cual é. Pois estou desexando comezar. Pois imos aló. É impresionante estar aquí. Canta dimensión ten esta cova? Pois mira, hai unhas estimacións por enriba dos 6.500 metros, estructurado en varios pisos, isto é como un edificio, nos estaríamos arriba no ático, debaixo de nos hai bastantes niveles máis, pero esa dimensión todavía se pode ampliar. Estás a facer un estudio, levamos uns anos facendo un estudio a Federación Galega de Espeleoloxía de Topografía, entón, pois, agardamos que ainda sexan máis desos 6.500 que temos hoxe. Que pasada. Pois nada, cando queiras continuamos. Pois imos por aquí, entonces. Abel, podesme explicar a que se deben estas formacións rochosas? Sí, vamos a explicarlo e intentar explicarlo para que o entenda todo o mundo. Isto formouse a nivel do mar, máis ou menos a unha cota cero. E temos mistura de caliza, de rocha calcaria e de lousa, de pizarra, que tamén entenderíamos así. Vale, as rochas calcarias formanse a partir de conchas de crustáceos, de mariscadas, basicamente, non? Mariscadas de Neptuno que acaban aí no fondo do mar. Pero non sempre estivo sumerxida, entonces deposítanse limos cando estas capas de crustáceos quedan un poquinho máis expostos. Esos limos e barros son os que se convirten nas lousas. Entonces van arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, e pouco a pouco vai se nos formando o sustrato, calizas e lousas. E despois, fai uns 320 millóns de anos, houve un plegamento, o sea, isto levantouse, e fixo que se levara todas estas rochas á posición na que temos agora, que estamos algo máis de 300 metros sobre o nivel do mar. Aí é cando fracturan as rochas rompen, créanse diaclasas, por aí filtra auga, empezan a ensanchar o que estamos a ver hoxe.